Ben, antes de nada, agradecer esta oportunidade de participar nun foro tan importante de toponimia. Efectivamente, a toponimia é un ámbito no que me introducín a través ou pola miña pola miña actividade, polo meu labor como editora de textos sobre todo do século XV. E é precisamente tamén este papel meu, este labor, no que se centra a miña intervención de hoxe. Ten que ver coa edición dun texto sorprendentemente aínda inédito, que é o tombo de Iria. Iria é hoxe unha freguesía no Concello de Padrón. É, ademais, segundo a lenda xacobea, o lugar onde se trasladaron os restos do apóstolo tras a súa morte e é, ademais, parte do camiño portugués. Pero Santa María de Iria era xa no século VI unha importante diocese, ata que no século XI é Santiago de Compostela que de iure asume este papel como centro eclesiástico. Nos séculos seguintes, a partir do século XI, xorden unha serie de tensións, unha serie de conflitos entre as dúas sés polo dominio de determinados territorios. E neste contexto, no que no século XV se elabora o tombo de Iria, un documento formado por diferentes documentos cos que se tenta rexistrar, documentar por escrito cales son os dominios de Iria. O manuscrito, o texto, está custodiado no arquivo da Catedral de Santiago e consta de 95 folios escritos por ambas as dúas caras. Pero o meu corpus, o corpus toponímico que vou presentar aquí, que vou analizar, está recollido, está tirado da parte entre o folio 5 reto 87 verso, a meirande parte do tombo, realmente, que se corresponde cun apeo, un informe feito por notarios e por autoridades, na que se describen, se recollen os territorios de Iria a partir do relato de testemunhas do lugar, o que no texto se denominan os vedrallos, as persoas máis maiores da comunidade. Vou presentar agora un brevísimo fragmento que representa moi ben cal é o ton, o contido de todo este apeo. Como vemos, vanse recollendo en estilo indirecto ese relato, esa información das testemunhas. E, máis ou menos, o que se vai describindo é o terreo, utilizando determinadas expresións de carácter toponímico. E o texto convértese así nunha fonte moi importante unha fonte toponímica moi importante, moi rica. Podemos reunir arredor de 600 expresións toponímicas. Ademais, non só iso, senón que ademais de ser unha fonte de formas, de expresións toponímicas, o texto ofrece a posibilidade, dende o meu punto moi interesante, de ir observando un proceso de fixación, do que logo falarei, non? Porque o texto está elaborado nun momento no que é preciso poñer por escrito, designar por escrito, especificar por escrito determinadas terras e os seus límites. Neste tipo de formas, precisamente, que son microtopónimos, é dicir, formas que se refiren a lugares non habitados ou pequenos núcleos de poboación, neste tipo de formas
é o tipo de formas no que quero concentrar a miña análise. O punto de partida metodolóxico ou teórico é unha clasificación coa que traballaron autores como Trapero ou García Sánchez, unha clasificación entre formas nominativas e formas descriptivas. As nominativas serían as formas opacas que existen na lingua, digamos, únicamente con esa función de designar un lugar, é dicir, existen como nomes propios. E fronte a formas descriptivas, tamén denominadas transparentes, que conteñen polo menos un elemento apelativo común aínda recoñecible. E estas son as máis numerosas da documentación, equivalen a máis do 90% das formas recollidas. Unha porcentaxe que, por certo, coincide con outros estudos sincrónicos relacionados coa microtoponimia actual, como, por exemplo, de Trapero. Como vemos aquí, non sei se se ve moi... Sí que se ve. Aquí temos neste fragmento unha única forma nominativa, ulla, e o resto sería, efectivamente, unha lista de formas nas que hai polo menos un elemento apelativo recoñecible. Estes elementos de carácter apelativo en orixe, cando se fixan como topónimos, experimentan un proceso que imos denominar, tamén seguindo seguindo autores como, por exemplo, García Sánchez, denominaremos de duplicación onomasiolóxica. Que significa isto? Significa que hai unha forma apelativa que ten continuidade na lingua, como nome común. Podemos coller como exemplo no texto noso, nese pequeno fragmento, a forma cortiñas. Non sei se se ve, pero está aquí. Ben, o que acontece é que se trata de formas en orixe apelativas e que teñen unha continuidade. A forma cortiña segue existindo hoxe na nosa lingua para designar un terreo preto da casa de labranza onde se cultivan hortalizas, patacas, que adoita, bueno, ten unha serie, o tamaño reducido, por exemplo. En fin, unha serie de características semánticas, non? E cando se aplican como topónimos, vaise producindo o que eu vou denominar un baleirado semasiolóxico, non? E fíxanse... Agora, no seu uso toponímico, fíxanse para designar un lugar específico e convértense en topónimos. E dai que falemos de duplicación, teñen unha vida paralela ás formas, non? Ben, pois este proceso é o que se pode observar no tombo de Iria. E imos a dedicarlle un poquinho de tempo a esta cuestión. Antes, querería presentar estas formas descriptivas, estas formas que, ademais de ser descriptivas, céntranse no ámbito da toponimia menor, describen lugares pequenos. Vou facer unha pequena descripción, unha breve descripción destas formas, que son alrededor de 580, de aí excluín as nominativas, as que non son transparentes. E, ademais, falarei de determinados indicadores desta duplicación onomasiolóxica da que falaba. Con respecto á súa semántica, este corpus, as formas apelativas deste corpus se corresponden cos campos semánticos que podemos ver aquí nesta diapositiva. O campo semántico dos terreos é o máis amplo e, claro, moi heteroxéneo. Nel podemos distinguir diferentes subgrupos, digamos, non? Por unha banda, pois, segundo a súa funcionalidade, ou tamén hai determinadas formas que fan referencia ao seu carácter xurídico, como herdade, marcada, voz, etc. Por suposto, o tipo de vexetación que predomina, carballal, espadanal, souto, e aí incluín tamén unha serie de formas que fan referencia
que se centran na forma ou na posición do terreo, non? Un campo semántico tamén moi importante é o das construcións. Aí incluín casa, pazo, pero tamén formas colectivas, non, como vilar ou casal. Incluínas aí. E aquí tamén temos subgrupos, porque hai construccións que fan referencia a vivendas, hai elementos que fan referencia a unha función como a cea ou muiño, por suposto, de carácter religioso como capela, ermida, e hai unha serie de formas que fan referencia á idea de límite, de separación, como se comentaba tamén na intervención anterior, eses marcos, non, que aparecen aí. Por suposto, accidentes xeográficos, non? Elevacións, cavidades, etc., non? E un cuarto grupo, tamén ben representado no corpus, é o da vexetación. Separei os terreos, é dicir, as formas colectivas, Carballal, que fan, por exemplo, Carballal, que fan referencia realmente a un terreo, separeinas de este tipo de formas que fan referencia a unha árbore, fundamentalmente, é dicir, separeinas porque aquí temos dous casos distintos, non? Aquí tómase o nome dun elemento da paisaxe para designar un lugar, non? É máis amplo, Pereira ou Sobreira, non? Serían casos deste tipo. E aparece tamén, non quero deixar de mencionalo, tamén un grupo de formas que conforman un grupo relativo a vías e camiños. Camiño, calzada, corredoira, travesa. Outros campos semánticos, como a aerografía ou elementos litolóxicos que teñen que ver coa pedra, pois están menos representados, non? Con respecto ao ámbito, a dimensión estructural, temos fundamentalmente dous tipos de estructura, en principio. Trátase de estructuras nas que ou ben o apelativo aparece sen modificación, con ou sen artigo, pero sen outro tipo de modificación, denomino as estruturas simples, os corotos, Pumar, Alóngara, Bouza, Carballos, etc. E estructuras complexas nas que esta forma apelativa en orixe aparece modificada ás veces por un adxectivo, non na maioría dos casos, ou por unha frase preposicional, que é o caso máis frecuente. Vemos algúns exemplos de estructuras con modificación adxectival. Son 24 formas, creo eu, moi pouquiñas, é dicir, 24 expresións toponímicas que presentan esta estructura. 5 delas están relacionadas coa cronoloxía, é dicir, vello e novo, ou con características como grande, de tamaño ou de forma, non? E un número reducido, pois, responde a outras cualidades ou características, como queimado ou tellado. Como dicía, hai casos tamén de elisión, é verdad, que tamén incluín neste grupo, non? Son casos nos que a forma apelativa original está elidida, non? Estas estructuras complexas con frase preposicional, con modificador en forma de frase preposicional, son as máis frecuentes. E podemos facer unha clasificación pechada deste grupo en función da motivación que se agocha tras esta frase preposicional. Por exemplo, temos casos nos que a forma apelativa é modificada por unha frase preposicional coa que se relaciona esa forma apelativa en orixe cun lugar ao que pertence ou un lugar que se atopa preto. Temos un caso, outra categoría moi semellante, tamén de carácter locativo, pero que neste caso ten un carácter diferente, que son os casos de Fontela de Baixo e Fontela de Cima, por exemplo, non? Tamén hai
a través da frase preposicional unha información do lugar, pero é máis ben de carácter divisoria, non especificativa, non tan relativa. E temos un terceiro grupo, unha terceira categoría, na que a frase preposicional fai referencia a algunha particularidade ou singularidade, non? E, por último, moi importante, tamén numéricamente no corpus, é a utilización desa frase preposicional para introducir un antropónimo. E dentro deste grupo temos unha serie de formas nas que ese antropónimo está en plural e introduce o segundo nome en plural, un segundo nome en plural que ten carácter familiar, é dicir, que abrangue diferentes xeracións, e temos varios casos deste tipo no texto. Hai un terceiro grupo que non se souben moi ben como clasificar, pero que en principio puxeno como terceiro grupo, que son estructuras que equivalen a un sintagma preposicional. Coñecemos casos, temos casos actuais, non? Trala viña, sobre camiño, súa leira, súa peña, pois tamén temos unha serie de formas deste tipo. Poderíamos considerar que a forma apelativa aquí tamén está elidida e poderíamos considerala tamén como unha estructura complexa nese sentido e integrala na anterior. Nestes exemplos que acabamos de ver, que corresponden con diferentes estructuras, vemos que hai unha heteroxeneidade no que respecta ao uso do artigo. Hai formas que teñen formas en orixe apelativas ou que denominaremos descritivas, esas formas descritivas que conservan o artigo e outras que non. Dende o meu punto de vista, a desaparición do artigo indica un grao máis alto de fixación toponímica. Como vemos, a nivel xeral, a meirande parte das formas que se reproducen destas expresións toponímicas que se rexistran no apeo, a meirande parte conserva o artigo. Ese 72%, non? Ora ben, hai algunhas diferencias se facemos unha discriminación por estructura, non? No gráfico podemos ver que nas frases nominais complexas, nas estructuras complexas, tende a conservarse o artigo, mentres que nas estructuras simples é onde se percibe pois unha maior heteroxeneidade, non? Onde máis tende a desaparecer o artigo. Pero a ausencia do artigo, que mencionaba agora, indica un grao máis alto de fixación, dende o meu punto de vista. Partindo desta premisa, é moi interesante observar que no tombo hai algúns casos de vacilación. Aquí únicamente mostro dous nos que esta vacilación se produce no mesmo parágrafo, non? Por iso os collín para presentar aquí, non? Pereiras e as pereiras, ou pumar ou o pumar. As dúas formas con e sen artigo aparecen nun breve, o sea, no mesmo parágrafo. Hai moitos casos como estes, non? De vacilación. E a ausencia ou presencia do artigo non é o único indicador do grao de fixación ou de duplicación onomasiolóxica, como denominábamos antes. Hai outros. Por exemplo, a desemantización. Son casos os que se inclúen nesta categoría, digamos, son casos nos que a entidade designada, a realidade física que se designa, non coincide co significado orixinal da forma apelativa que se utiliza para designala, non? Así, temos, por exemplo, agros que se denominan fontelas, ou lugares que se denominan pombal, ou edificacións ou institucións que se denominan rochas. Son casos moi obvios, pero temos unha serie de casos deste tipo que van dando conta dunha fixación toponímica dun proceso de duplicación onomasiolóxica. E tamén un indicador interesante é a presenza de redundancia.
tomei un exemplo que apareceu tamén na intervención anterior, que ten que ver con camiños e vereas. Aquí eu considero que temos un caso de redundancia, camiño da verea. Podemos considerar que a verea é unha forma descritiva, pero un grau de fixación toponímica bastante alto, porque aparece acompañada por unha especificación camiño. Se a verea tivese na percepción da comunidade aínda un sistema, un carácter apelativo dominante, non sería precisa a utilización de camiño. Dirían directamente entesta na verea. O cal non implicaría que esta forma deixase de ser interesante dentro do punto de vista toponímico. Pero, ben, é un exemplo para unha redundancia. E, por último, temos unha serie de expresións moi interesantes nas que está este proceso de fixación explícito. Son as expresións que veñen acompañadas por fórmulas como que chaman e que dicen. Tamén o texto nos ofrece unha serie de formas deste tipo. Un agro que dicen o rebordelo vello, ou unha leira que dicen de Prada, etcétera, etcétera. E claro, moitas veces temos varios indicadores a un tempo. Por exemplo, no caso deses agros que se chaman Fontela de abaixo e Fontela de cima, ou esa agra que agora dicen Piñeiros. Un experimento que non puiden deixar de facer, aínda que non tiven vagar para facelo de maneira exhaustiva, é botarlle unha ollada o que pasa, o que acontece no corpus microtoponímico actual da contorna. Utilicei, neste caso, a plataforma Toponimia de Galicia, porque permitíame tamén de maneira técnica facer unhas pescudas máis rápidas, e simplemente escollín esta zona, estes concellos, e simplemente se tratou de observar o que pasaba un pouco no ámbito da microtoponimia, de entidades non poboadas. Claro, o corpus, este segundo corpus, ten como 6.000 formas, unha cousa así, pero mesmo facendo unha pesquisa algo superficial, hai algúns aspectos interesantes que non quería deixar de comentar. Por exemplo, se ratifica novamente que a meirande parte das formas son descritivas, non nominativas, é dicir, son aínda transparentes, conteñen un elemento apelativo aínda recoñecible. Obsérvase, ademais, que hai un aumento lixeiro da porcentaxe de estruturas simples, lixeiramente. E algo que me parece moi interesante aquí é que, a ver como explico, 133 formas das 172 que conforman o corpus de Iria, ese corpus tomado do apeo, 133 desas 172, desas 72, aparecen no corpus actual, digamos, un pouco improvisado. Pero máis interesantes son as porcentaxes tamén, porque esas 133 formas supoñen un 87% do tombo, pero supoñen máis da metade, máis do 50% do corpus actual, Aí, sí. E se botamos un ollo a estas formas, vemos, ben, unha grande, sí, este grupo sería amplísimo, pero desaparecen do corpus actual formas que teñen que ver co carácter xurídico, sobre todo, e tamén algunhas formas que discriminei, pero discriminei porque non son totalmente coincidentes, representan diferentes variantes dialectais, ou, en fin, sí.
E no corpus actual aparecen algunhas formas máis modernas, formas castelanizadas, non sei, ocorreseme formas máis modernas como taberna ou escola, e algunhas formas modernizadas que agora mesmo non teño na cabeza, pero claro, que non son coincidentes, non? Xa para concluir, tentei mostrar un pouquiño nesta presentación as posibilidades que nos ofrece este tipo de documento, este apeo do tombo de Iria. Quixen mostrar tamén que as formas descritivas que aparecen, independentemente do seu grado de fixación, independentemente desa pregunta que nos facemos as editoras con frecuencia de isto é un topónimo, unha forma común, independentemente desa cuestión, son expresións cun claro valor, interese toponímico para o estudo toponomástico, e que estas formas son sistematizables, non son sistematizables dende un punto de vista semántico e estructural. E, bueno, con respecto a isto, podemos ver que predominan no tombo as estructuras complexas, que o artigo tende a perderse, sobre todo cando hai formas simples. Especialmente interesantes son os casos de vacilación do artigo no propio tombo, e tamén a documentación, o rexistro de determinados indicadores de que este proceso de duplicación onomaseolóxica se está a producir. Hai outras cuestións que non podo mencionar aquí por cuestións de tempo, pero tamén teñen que ver co rexistro de rúas, non? Por exemplo, tamén aparecen rúas dentro do que o Concello de Padrón, etc. Perdón, non do Concello da Vila, evidentemente, non? De Padrón, é dicir, ofrece unha fonte, ofrece un corpus toponímico moi interesante. Ben, con isto remato. Moitas grazas.